A Consellería de Infraestructuras e o Concello de Noia xa asinaron o convenio para a mellora da edar de Abruñeiras. O investimento próximo aos 3 millóns de euros, que se materializará en 2 anualidades, permitirá optimizar o funcionamento da depuradora, mediante o reforzo de elementos estruturais e a mellora dos sistemas de depuración. Mellorando tamén o emisario e mellorando os caudais de entrada de auga e a xestión dos mesmos, e tamén reforzando determinados elementos estruturais, tanto da parte da cuberta como dentro da zona do sector terciario da mesma, para que sexa un funcionamento máis axeitado. Tamén incídese sobre determinados componentes eléctricos, sobre o sistema de esterilización, a aplicación de raios ultravioleta e demais, que contribuye a mellorar a eficiencia da mesma. Xunto con esta gran actuación, o Concello de Noia segue a avanzar na mellora da rede de saneamento, corrixindo deficiencias ou problemas de vertidos, con actuacións como os novos colectores de Becollo na parroquia de Arcalo ou a instalación dun bombeo na zona da Barquiña. Paralelamente está en fase de adxudicación a instalación de un bombeo na Barquiña e determinadas actuacións de saneamento nesa zona da Barquiña, que vai a permitir que determinados vertidos que se producían á ría queden corrixidos a través da instalación dese bombeo, e ese bombeo vai a ir tamén á depuradora, co cual aí se incorpora tamén un volumen, un caudal que ata o de agora non estaba sendo depurado e que iba directamente á ría. Ademais das inversións previstas en materia de saneamento, a Xunta de Galicia destinará preto d'1 millón de euros á mellora da estación de tratamento de auga potable, co fin de mellorar as augas da rede municipal e acabar cos episodios de turbidez. Todas estas actuacións suporán un investimento global de 5 millóns de euros na mellora da calidade das augas daqui a 2024.